En total serán preto de 30 entidades deportivas as que se beneficiarán destas achegas. Suman máis de 224.000 euros. A súa finalidade non é outra que axudar aos clubs a sufragar os seus gastos xerais, en canto a arbitraxes, material deportivo ou equipamentos, así como a celebración de probas deportivas ou a participación nas mesmas. Que se están repartindo preto de 225.000 euros en todos os clubs. Son subvencións nominativas que son axuda para o funcionamento normal do clube, para arbitraxes, para equipamento dos propios clubes. A verdade é que iso lle dá unha axuda importante para o funcionamento dos diferentes clubes. Estas axudas sumaránse tamén ás achegas que o Concello fai de concorrencia competitiva para deportistas e deportes federados. No Concello de Boiro temos outro tipo de subvencións que son de concurrencia competitiva. Temos unha para deportistas federados que ascenden a 9.750 euros, aparte destos 225.000 euros, e tamén temos outra subvención de concurrencia competitiva que é para deporte federado, para clubs federados, que estamos falando de 63.050 euros. En total, estes tres tipos de axudas para os clubs deportivos estamos falando de preto de 300.000 euros. Nos últimos anos, o Concello de Boiro aumentou nun 30% as axudas que destina ás entidades deportivas.